unha política rural innovadora, coherente e integradora, debe inspirarse nas seguintes medidas que han ser abordadas dende unha axenda rural europea necesaria para afrontar os retos do rural. 1. Impulsar a creación de ecosistemas de innovación rural a través do desenvolvemento e integración de solucións baseadas no coñecemento social, científico e tecnolóxico. 2. Revitalizar os territorios, apostando polos investimentos e novos modelos que xeneren valor engadido para a sociedade en áreas como o emprendemento, os servizos básicos, a sociedade do coñecemento e o desenvolvemento das competencias sociais, personais e profesionais ao longo da vida. 3. Reivindicar unha alta calidade de vida como elemento competitivo diferenciado das zonas rurais, que poda atraer e fixar poboación moza. 4. Preservar e dar valor ao patrimonio natural e cultural do medio rural, para garantir o seu desenvolvemento endóxeno e unha xestión sustentable dos recursos naturais como son a auga, o solo e a biodiversidade. 5. Apoiar a loita contra o cambio climático. Compartimos con los más de 130 expertos en el ámbito rural de diferentes nacionalidades que han aportado incluso casos de éxito. Se aludía al cooperativismo, pero también el emprendimiento individual, el autoempleo, pues sin duda van en la dirección que buscamos, y que esto fije la hoja de ruta y la estrategia a desarrollar del Observatorio Internacional de Medio Rural, que no solo se focalice en Ourense, sino en un rural internacional, que está ávido de conocer también respuestas y soluciones para crecer, pues es una cuestión que sin duda es satisfactoria, ¿no? Las propias siglas del Ourense Rural Summit, el OUR, habla del our, de esa palabra en inglés que es lo nuestro. Créase hoxe o Observatorio Río, International Observatory of Rural Research, coa aspiración de ser un broker de innovación rural e un actor destacado que deberá actuar como plataforma de intercambio e co-creación entre a comunidade científica e os axentes locais do territorio. Para que se conste, asinamos a presente declaración no Parador de Santo Estevo de Ribas de Sil a 31 de outubro de 2019.